cárcere despois de chegar a un acordo coa Fiscalía. A petición inicial de 12 anos de prisión quedou en 2 e como o home non ten antecedentes e se lle aplica a atenuante de confesión non ingresará na cadea. A súa exmuller, considerada consentidora dos feitos, non compareceu no xuízo previsto para hoxe e está en busca e captura. O acusado terá que indemnizar con 3.000 euros as súas dúas fillas que actualmente tuteladas pola Xunta de Galicia coas que non se poderá comunicar en 12 anos. Tamén pesa sobre el unha orde de afastamento de 500 metros, pero non irá ao cárcere. A pesar de que cando comezaron os abusos as cativas tiñan 3 e 5 anos, a súa confesión e a súa colaboración coa xustiza conseguiron que a Fiscalía rebaixase de 12 a 2 anos a petición de prisión. O fallo dictado pola sección quinta da Audiencia en Vigo conmútalle o ingreso na cadea a cambio de que non volva a delinquir e de que aboe as indemnizacións ás nenas. A sesión en que se chegou a este acordo tamén estaba citada a nai das menores, pero non compareceu. A Fiscalía considera que a muller consentiu e mesmo presenciou os feitos, polo que foi declarada en busca e captura. 8 anos de cadea.